A obra fala dunha nena ciclista, bueno, máis que ciclista, é equilibrista, e que se adestra sin cesar o seu soño de ser equilibrista profesional, e a historia desa nena contra as forzas que lle impiden realizar ese soño. Esta obra, bo, como xa dixen antes na entrega, era a primeira obra en prosa que entrego, entonces sempre quixen facer algo sobre a bicicleta, sexa a historia de bicicleta ou a historia de alguén que tivese unha bicicleta. Esta obra naceu a partir de cachiños de material que tiña sobre a bicicleta, pero tamén dunha actuación que vin unha vez nun circo moi velliño en Xenebra, un circo que estaba a piques de cambiar de carpa e fixeron a última actuación. E vin unha rapaza que facía acrobacias en bicicleta, era unha rapaza inexperimentada, pero esa inexperiencia e esa digamos, esa frescura do soño que aínda está por cumplir, enriba dunha bicicleta me pareceu xa o detonante perfecto. Quería facer algo para circo, quería facer algo teatral, e despois, como me quedaba a bicicleta, non era capaz, porque eu me atopo ben no diálogo, na dinámica das réplicas e así. Antes fixeron alusión na entrega tamén ao diálogo, que é dinámico, eu creo que moito do estilo teatral está aí dentro, pero quería facer algo máis e unha historia que puidese lerse en calquera lugar e non tiveses que ir ao teatro solo para vela, porque hai moitos nenos que casi todos os nenos teñen a bicicleta como seu primeiro instrumento máxico, o seu medio de transporte ideal. Me gusta moito o absurdo, o humor, os xogos de palabras, entón todo a literatura, en canto a nenos, quero dicir, no? E bueno, e para adultos tamén, pero todo o que sexa lectura, textos dinámicos. Antes falei da inxustiza e para mí esta peza, bueno, esta obra, aínda que sexa destinada a todos os públicos, aos nenos principalmente, pero bueno, a todos os públicos, ten un grande, digamos que ten un grande problemática social bastante acentuada, creo. Para o meniño vai a facer o mellor unha lectura, o soño desta equilibrista que quere ser, desta rapaza que quere ser equilibrista e o mellor esa lectura que lle dá. Un adulto vai ver, creo, de que realmente ir facendo, ela ten que facer equilibrismos sobre unha corda frouxa para seguir adiante e para conseguilo. Entonces, digamos que o equilibrismo está sexa na corda en sí, algo físico, e despois o no circo, e despois a metáfora en sí da vida como unha corda frouxa ou máis ou menos tensa segundo os momentos. Xenial, o premio Xerais é o premio Xerais. E máis o 25 aniversario, pero aínda así o peso que ten é enorme. E eu son consciente, son lectora de premios Xerais, simplemente de Edicións Xerais de Merlín, son lectora e son consciente do que eso supón. E é moi e é importante, ten moito peso en Galicia, é esencial como premio, emblemático e ten todas esas características e máis.